Bueno, eu escoitando o discurso do presidente Feijóo hoxe pola mañán, daba a impresión de que falaba dunha realidade que non se corresponde polo menos coa que vivo eu, coa que vive a xente coa que me relaciono. Eu particularmente estou falando como representante dunha federación de AMPAs, como representante de pais e de nais, de nenos e nenas do ensino público, e a realidade que dibuixou no aspecto da educación non é para nada a que nos estamos vivindo. O que se produciu nos últimos anos é un desmantelamento do ensino público. Temos agora unha lei, a LOMCE, que está aí xa funcionando e xa entrou en vigor, que basicamente se resume nunha perda de democracia e nunha perda de calidade do ensino. O que nos contou pola mañá o presidente non é iso, senón todo o contrario. É o mesmo en todo o que é política social. O que está sucedendo nos últimos anos é que a xente vive en condicións económicas moi precarias, a sanidade pública vai a peor, o ensino xa dixen vai a peor, as prestacións sociais van a peor, o emprego non se ve que mellore por ningún sitio, máis que en certas estatísticas que non sei de onde proceden, polo tanto non me pareceu para nada realista. O diagnóstico do país do que se debería estar falando eu creo que debería atender os problemas da xente da rúa, con preguntarlle a moitísimas das persoas que andan pola rúa saberíamos de que problemas temos que falar. Temos que falar do emprego, está claro. Temos que falar de economía, que si se falou, pero non de economía nesas grandes cifras de macroeconomía que non nos afectan os cidadáns, senón a economía do día a día da xente que vai ao súper. Temos que falar de como está a situación do ensino. A situación do ensino vai determinar a situación do futuro da nosa sociedade. No ensino desmantélanse comedores, van a peor os comedores, van a peor as bolsas. Temos que falar da situación da sanidade. Según certas cifras hai menos listas de espera, pero claro, habería que saber como se fan esas listas de esperas. Esas son as cousas raíz das que creo que temos que falar, dos problemas da xente do día a día. Non comentei antes algo que me parece superimportante tamén, e do que se falou así algo de pasado, que falou o presidente pola mañá de pasada, falaba de certas ideas para a fixación de poboación no rural, pero por outra parte, ao lado deso está un desmantelamento do ensino público do rural. É moi difícil para unha familia nova que teña nenos vivir no rural, así non se pode fixar poboación no rural. Hai que ter un proxecto de país. Eso non é a economía vai por un lado, a sanidade vai por outro, o ensino vai por outro, senón que hai que facer algo conxunto, sabendo de que queremos conseguir. E, sobre todo, é moi importante chegar a pactos e saber entenderse os distintos grupos políticos, xa digo, esquecéndose de culpas anteriores e esquecéndose de outros intereses que van máis aló do interés da propia cidadanía, non?